A Corporación de Rianxo aprobou por unanimidade a cesión dunha parcela municipal á Deputación da Coruña para a construción dunha casa de acompañamento aos maiores, un paso adiante para que o municipio conte cunha residencia impulsada polo ente provincial. O Salón de Plenos da Casa Consistorial de Rianxo acolleu na tarde de onte unha sesión extraordinaria na que se abordou a cesión dunha parcela municipal, incluída no plan parcial, para executar o proxecto da Deputación da Coruña para construir unha casa de acompañamento para persoas maiores. O 6 de outubro do 2023, o presidente do ente provincial, Valentín González Formoso, e o alcalde rianxeiro, Julián Bustelo, firmaron un convenio para que se construa no municipio unha destas residencias, proxecto que deu un paso cara a súa execución na sesión plenaria. O novo modelo de residencias que impulsa a Deputación da Coruña. A través da asignatura do dito documento, o Consello de Rianxo comprometíase a poñer a disposición da Deputación da Coruña os carreos necesarios para a construción do devandito equipamento, para darlle cumprimento ao acordado e por finalidade de facilitar a posta en funcionamento deste importante servizo en Rianxo, propónse a sesión á Deputación da Coruña da parcela de titularidade municipal 613, situada dentro do ámbito do plan parcial SAU 3 Pasos de Rianxo. A parcela obxecto da cesión que se propón, segundo consta no inventario municipal no registro, ten unha superficie de 8.323 metros cadrados, é unha superficie máxima edificable, por tanto, de 5.385 metros cadrados, o que garante a construción da residencia. Medidas que se comprobaron e logo de facer novas medicións confirmouse que teñen 6.453 metros cadrados, o que non compromete o proxecto que quere impulsar a Deputación. O centro que se pretende construir defínese como unha residencia para persoas maiores destinada a vivenda permanente e común, na que se presta unha asistencia integral e continuada ás persoas que poden presentar diferentes niveis de autonomía ou dependencia, de acordo co establecido na orde do 18 de abril de 1996, pola que se desenvolve o decreto 243/1995 do 28 de xullo no relativo á regulación das condicións e requisitos específicos que deben cumprir os centros de atención ás persoas maiores da Xunta de Galicia e clasificado de mini-residencia como consecuencia de dispoñer unha capacidade máxima de 56 plazas. O centro compoñerase de dous grandes bloques funcionais, un bloque que acolle a área de servicios e outro destinado á área de residencia. Esta última distribuirase en 4 unidades de convivencia, definidos como lugares sociais de vida, con tornas de apoios e de atención e, sobre todo, de convivencia e de intercambio. O BNG abriu a quenda de intervencións e a súa voceira, Sarela Betanzos, afirmou que a súa formación recibe con alegría este paso, xa que se está a avanzar para materializar un proxecto moi necesario para a veciñanza. Un proceso que foi iniciado vai agora 3 anos, en marzo de 2023, coa firma dun protocolo por parte do goberno do BNG nese momento. Recordamos que nese momento a Deputación tivo en conta un reparto político no que o PP apostou por Ordes, o PSOE apostou por As Pontes e dende o BNG apostouse por Rianxo. Por lo tanto, imos apoiar esta proposta e facemos fincapé no esforzo e o traballo que dende o BNG se fixo para ver este proxecto feito realidade. O concelleiro popular José Luis Castiñeiras apuntou que dentro do seu partido van a seguir apoiando as iniciativas que sexan beneficiosas para o pobo de Rianxo. É unha demanda, de xa fai moito tempo, si é certo que se fora anunciada no final da legislatura pasada, valoramos que se está tramitando lentamente, pero vamos dando pasos de cara á consecución, esperemos que chegue a bo porto e que se construya canto antes e que quede en funcionamento para dar servicio á sociedade. Pola súa banda, o voceiro do PSDG-PSOE local, Óscar Rial, sinalou que o seu voto ia ser favorable ao considerar que é un servizo necesario e urxente que non admite máis demoras. Creo que volvemos a escoitar, señor Bustelo, un discurso que choca de frente á realidade. É dicir, vostede fala de relacións institucionais, de agradecemento, pero creo que se recordamos de forma continua que non hai tanto tempo a señor Bustelo. Ao final, vostede decía en 2023, decía as seguintes palabras: onte vou facer campaña a Rianxo o secretario xeral do PSOE e presidente da Deputación da Coruña.
Tamén veo antes das pasadas eleccións municipais a prometernos 600.000 euros para a construcción do centro de día. Mais a día de hoxe aínda non vimos ni un só céntimo. Agora Visque prefiren promover unha residencia. Así tamén pode facer el unha nas Pontes, onde é alcalde. O alcalde rianxeiro apuntou que o que se fai no día a día é diferente ao que se di ou como se procede en campaña electoral. O que se fai no día a día é tender pontes, establecer diálogos, traballar conjuntamente, ainda que ten unha opinión diferente. Eso é o que se fai no día a día. Xa terá ocasión de descubrirlo. Nestes 3 anos, insisto, ainda non tuvo ocasión, pero terá tempo de descubrirlo. Non se vive permanentemente en campaña, por tanto, en que nunha campaña electoral, sea no ámbito que sea, se digan certas cousas ou certos requisitos no día a día, no traballo diario, no día a día, se teñen que tender outro tipo de relacións para que o traballo entre as administracións sea fructífero, non? Ojalá tuera ese talante institucional que surge de forma continua nos actos, e en aquel 23, en aquel marzo do 2023, vostedes sumarán e aportarán a ese proxecto. A cesión á Deputación da Coruña da parcela municipal Z13 foi aprobada por unanimidade.